moi boa tarde. Permitídeme que as miñas primeiras palabras sexan para expresar o orgullo que sinto por ser parte do pobo galego. Un pobo solidario, fraternal, colaborativo, que actúa unido para facerlle frente á crise do coronavirus e que estamos a dar o mellor de nós mesmos para que ninguén se sinta só, ninguén se sinta soa no medio desta emerxencia. É precisamente na adversidade cando unha persoa, unha sociedade, un país demostra do que é capaz. E unha vez máis, os galegos e as galegas volvemos demostrar que somos capaces dos mellor, que non esquivamos as dificultades, senón que lles plantamos cara e, sobre todo, que o facemos unidos e unidas. Plantamos cara á adversidade cando nos ofrecemos a facerlle a compra a esa veciña que non pode saír, cando nos ofrecemos a quedar cos nenos e nenas daqueles que están prestando servizos indispensables neste momento, afrontando un risco maior en beneficio da maioría. Sinto orgullo dunha cidadanía que responde con responsabilidade ás medidas extremas decretadas para conter o coronavirus. Galegos e galegas que reorganizan as súas vidas persoais e laborais postas patas arriba a toda presa e da mellor maneira posible. Todo con tal de sumar nese obxectivo común de combater a pandemia. Orgullo dun pobo que pon o colectivo por riba do individual, un pobo que se solidariza, que colabora, que aporta, que estende a man para prestar axuda e que demostra coraxe e civismo. Quero volver a expresar, no meu nome e no de todo o BNG, o noso recoñecemento e admiración polo personal sanitario, pola súa entrega, pola súa profesionalidade, por coidarnos, por salvar vidas. E quero trasladarlle ese agradecemento a todos e cada un, desde as persoas que manteñen limpos os centros hospitalarios e de saúde, as que nos diagnostican e nos curan. Emociona ver a imaxe de traballadores e traballadoras da sanidade pública exaustas, pero dispostas a seguir adiante coa bata para seguir o combate contra este virus. Os profesionais dos servizos telefónicos de urxencias, capaces de transmitir tranquilidade e de guiarnos no medio da angustia e da incerteza. Os profesionais da comunicación que fan que facedes posible que cada día sigamos as novas deste virus e do combate contra el. E a todas esas persoas que están traballando en supermercados, tendas de alimentación, nas gasolineiras, nas farmacias, no transporte, na limpeza e noutros servizos indispensables, asumindo un risco en beneficio da maioría. Para todos eles, para todas elas, dúas palabras: agradecemento e orgullo. E, desde logo, non podía esquecerme de enviarlle a nosa solidaridade, comprensión e afecto a todas as persoas afectadas por este virus. En especial, quero dirixirme ás familias das que perderon algún ser querido. Para todas elas, unha aperta moi fonda nun momento de dor e de tanta dureza emocional. Non teño nin a máis mínima dúbida de que imos saír adiante, que imos superar esta crise entre todos e entre todas, que imos facelo unidos e unidas, sumando e dando o mellor de nós. Demostrando unha vez máis que somos un pobo que non baixa os brazos, sino que planta cara, que loita collido da man. Imos ganar esta batalla e imos saír máis fortes, unidos e unidas como sociedade, como país, e permitídeme dicilo unha vez máis, o meu orgullo é infinito. Desde o BNG estamos traballando para estar á altura deste momento e cunha prioridade moi clara, que temos que colaborar, que botar unha man, que facer todo o que sexa posible para plantarlle cara a esta pandemia. Iso é o que nos move e así o trasladamos hoxe na xuntanza que mantivemos entre o presidente e as forzas políticas galegas. Desde o BNG estamos a disposición de Galiza para todo o que sexa necesario na loita contra o coronavirus. Porque a nosa prioridade é moi clara. Primeiro lugar, o primeiro é a saúde pública, a saúde das persoas, como minimizar o impacto desta emerxencia sanitaria. E, en segundo lugar, a seguridade económica das familias e das empresas do país. Hai que evitar a destrucción de emprego
que as persoas, hai que garantir que as persoas teñan os seus mínimos ingresos, que non vayan a quedar sin eles, e desde logo non podemos deixar caer a ninguén, nin a ningunha persoa, nin tampouco a ningunha empresa ou autónomo ou autónoma do noso país. E, polo tanto, quero reiterar a nosa preocupación pola expansión que está tendo o virus e porque pensamos que urxe tomar medidas que sexan eficaces neste ámbito. Por eso, decimos que é o momento de blindar Galiza. Xa dixemos que foi un erro non ter pechado aqueles territorios que foron un foco expansivo do coronavirus e, por desgracia, os feitos dannos a razón e non podemos perder ni un minuto máis. O Estado, o Goberno que decía que o virus non entendía de fronteiras, acaba de restablecer as fronteiras con Portugal e con Francia. En Baleares, con menos de 100 casos, acaban de blindar o seu territorio. Galiza ten moitos máis. Por iso decimos que hai que blindar Galiza, bloquear portos, aeroportos e as principais vías de comunicación e que non se pode agardar máis, porque esta é unha medida drástica, pero efectiva á hora de frear a expansión do coronavirus. E nesta liña tamén pensamos que hai máis medidas que se deben adoptar para facer o que máis nos debe de preocupar en primeiro lugar, que é salvagardar a vida das persoas. E nese sentido, creemos que é necesario paralizar toda actividade económica que non sexa indispensable con un fin moi claro, que é protexer os traballadores e traballadoras, protexer a súa vida e frear a expansión deste virus. No ámbito económico e laboral, consideramos que a prioridade é actuar para evitar a destrucción de emprego e que miles de persoas podan quedar tiradas como consecuencia desta crise. Nese sentido, as medidas que ten adoptado o Goberno central consideramos que son insuficientes e mesmo diría que rácanas con algúns dos sectores, con algúns dos colectivos que van a quedar nunha situación de maior vulnerabilidade. E, por certo, medidas que están quedando moi lonxe de algunhas que están tomando países do noso entorno. Podemos poñer como exemplo o que ten que ver coas hipotecas. É insuficiente unha moratoria nas hipotecas. Nos propoñemos que como mínimo se condonen 3 cuotas desa hipoteca. Si salvamos a banca con máis de 60.000 millóns de euros, é o momento de que nos los devolvan. Ou tamén pensamos que habría que adoptar outras medidas como eximir do pago de servizos básicos, como pode ser luz, auga ou gas, aquelas persoas, empresas, autónomos e autónomas que se vexan afectadas polas restriccións desta situación de alarma e polas restriccións que se adoptaron desde o Goberno central. Por lo tanto, para nós é importante que demos unha resposta á altura da gravidade desta crise e que todos os gobernos adopten medidas valentes, eficaces e claras á hora de loitar contra este gran desafío que temos como sociedade, que xa cambiou como están sendo as relacións neste momento e que temos claro que vai a cambiar as cousas de cara ao futuro. Está na nosa man poñer en marcha medidas que fagan posible que saiamos con éxito desta crise. Por último, quería referirme ao segundo aspecto que abordamos na xuntanza que tivemos hoxe entre o presidente da Xunta e os representantes de partidos políticos galegos. Refírome á cuestión electoral. Nos, como sabedes, dixemos a semana pasada que pensábamos que se tiñan que suspender as eleccións porque non se daban as condicións e porque, baixo ningún concepto, nunha situación de crise como a que vivíamos, podíamos estar nunha competencia electoral, porque o que necesitaba o país era que nos uníramos todos e todas para facerlle frente á crise. E nese sentido avanzábamos algúns criterios que considerábamos indispensables á hora de levar adiante esta suspensión electoral. O primeiro criterio é que tiña que existir consenso, o segundo, seguridade xurídica e o terceiro, un horizonte claro. E isto é o que decidimos hoxe. Decidimos cancelar as eleccións, deixar sin efecto esa convocatoria, coa máxima seguridade xurídica posible, sabendo que estamos navegando nun terreo de incertezas porque nada desto está regulado,
e tamén con un criterio claro de como se debe de retomar o proceso electoral e é cando a crise estea totalmente superada. Esta debe ser a prioridade total, facerlle frente á crise e unha vez que a crise sanitaria estea superada teremos que falar de cal é o horizonte das eleccións e, por tanto, eu congratúlome de que hoxe as forzas políticas chegáramos a este acordo por consenso e que desde xa sigamos traballando no máis importante, que é como facerlle frente a esta crise do coronavirus nos dous ámbitos que nos preocupan. En primeiro lugar, no que ten que ver coa saúde das persoas, coa vida das persoas, que é o fundamental, e o segundo, porque esta crise está tendo xa un impacto brutal na nosa economía e non podemos permitir que a crise apaguen os de sempre, sino que temos que garantir que se van a adoptar as medidas necesarias para que ninguén quede atrás. E eu, para